O Grupo de Atención Intervintes nace dentro do GICCE no ano 2010, cos obxectivos de acompañar e facer seguimento post-intervención de emerxencias a aquelas compañeiras e compañeiros que participaban delas. O GAI fórmase por propios integrantes do Grupo de Intervención Psicolóxico, sendo este un grupo vivo que muda e nútrese de diferentes participantes ao longo do tempo. É no ano 2012 cando xa se fai a primeira referencia deste grupo de traballo dentro do réxime de regulamento interno do GICCE, deixándose constancia dun protocolo de funcionamento que será revisado posteriormente no ano 2015, para dar así unha mellor resposta e tamén máis adaptada das necesidades reais do grupo de intervención. O cambio máis significativo desta época é entender que o GAI é un grupo de traballo permanente e transversal a todas as accións do GICCE, que activarase na intervención directa co intervinte só para aquelas demandas recibidas con este fin. Na actualidade, este grupo formámoslo 4 psicólogas e psicólogos integrantes do GICCE que participamos como intervintes activos do mesmo. Nesta nova etapa, centrarémonos, por unha banda, nas actuacións encamiñadas ao fomento da cohesión grupal, como unha ferramenta para fortalecer o benestar das persoas integrantes do GICCE. E, por outra banda, no fortalecemento de identidade grupal como vía de desenvolvemento dun facer común. Os valores do GICCE aséntanse na profesionalidade, a unidade, a ecuanimidade, o compromiso e a eficiencia. Dende este grupo, considérase que para actuar dende os mesmos é fundamental que cada un de nós sexamos parte responsable de mantelos e de coidar ao conxunto do grupo. Por iso, dende o GAI propuxémonos a tarefa de crear e consolidar o pegamento que os asente, xerando formacións e actividades de convivencia, difundindo medidas de autocoidado e atendendo ás dúbidas e inquedanzas que os intervintes lle xurdan como resultado das súas intervencións. Traballamos o teu carón. Para contactar con nós, podes facelo a través da xefa de garda, da coordinadora do GICCE ou directamente con calquera de nós.